Ola, bon día de novo para os que estaban antes e bon día só para os que acaban de incorporarse. Agora, nesta sesión non maratoniana, pero intensa, dedicada á obra e á figura de Ana Turbao, corresponde o momento de facervos partícipe desta publicación que en parte está vinculada á exposición e en parte non, e que coordinou, como dixen antes, Natalia Poncela. De modo que Ana Turbao, Galicia, 1975-79, que é o texto da publicación, contén algúns textos introductorios do que ela dará conta e, sobre todo, un grande fondo fotográfico, ou unha escolma deste fondo do que antes xa falou a propia Ana Turbao. En primeiro lugar, vou dar a palabra a Natalia Poncela para que nos explique obxectivos, contidos, resultados e ventaxas, espero, deste libro. Moi ben, moitas gracias. Eso último, mellor, non lo contan eles, non sei, para ver o feedback, non? Bueno, eu teño o prazer de ter coordinado esta publicación e agradezo o convite que me fixo o Consello da Cultura Galega para achegarme con esta profundidade á obra de Ana Turbao. Agradezo enormemente a complicidade e generosidade de Ana neste proceso, a compañía de Margarita Levandión, a profesionalidade de dúas equipas que formaron parte desto que agora vedes e que despois espero que miredes, o seedes e comentemos, que o equipo de copias de autor que digitalizou as imaxes de Ana e que fixeron posible que despois puidáramos seguir traballando e a gran profesionalidade e a complicidade que eu tiven con Numas, que é responsable da gráfica, en concreto con Carlos Hidalgo e con Antonio Doñate. A publicación, como vedes, é unha publicación que aínda que é grosa e obxectual e é potente, é unha parte mínima, non? E pequena do legado. Tentamos que reflectise o legado. Entón, tentamos que aquelas series, aqueles intereses que existen na fotografía de Ana, tanto en cantidade como en calidade, se vexan reflexadas aquí. Na propia presentación, que podedes ver aquí algo, aunque ainda que, bueno, como é moi escura, non sei realmente o que estades a ver, xa hai un guiño, unha proposta na gráfica de Numax a elementos e a símbolos do noso contorno, non? Como neste caso é esa banda, non? Diagonal da nosa bandeira, ou no interior, que estamos a ver unha imaxe que despois tamén podedes ver no libro do ano 78, dunha contestación nesta mesma Praza do Obradoiro, que ten ese viso, ese velado, non, do azul e que forman elementos que forman parte deste símbolo, non, da bandeira. E que cando estedes vendo o libro e lendo o libro, son elementos, elemento da bandeira, que está aí constantemente, non? Que tamén por eso a proposta da gráfica se presentou por aí, porque era algo como que viña dado, non? Pero desde a conceptualidade que nos ofrece hoxe, non, este traballo. Na camisa do libro se escolleron como contraportada e como portada estas imaxes. Esta imaxe, que é a imaxe da exposición, dese matrimonio ancián en Cenlle, en Ourense, no ano 78, e esta outra imaxe no ano 77, nas obras da autoestrada en Guísamo. A escolla destas imaxes, e volo conto tamén para que entendades o meu achegamento á obra de Ana, ten que ver tamén con amosar un ciclo, por un lado, esa ollada clara, que xa falamos na mesa anterior, cara a muller e o matriarcado, non? E falar en feminino. Esa muller que ten no colo o seu fillo, que lle aleita, que dalle o primeiro alento, pero tamén esa outra muller que recibe o último alento, non? E o coidado. Entón, ese ciclo interesábame e eu fixen esta contraproposta de que esta imaxe icónica pasase contraportada porque eu quero ver o mundo así, de frente, non?
Eu nací en 74, podería ser desa xeración dese neno que ten no colo, non? Entón, nese mirar de frente e nese punto máis propositivo, que todas estas imaxes que teñen esa intensidade, que teñen unha carga tan profunda dos feitos, dos duros feitos que testemunhan, tamén houvese ese outro ollar para o futuro frontal e con promesa, non? De clarificación, non? Despois, a camisa continúa cunha serie de imaxes que, de alguma maneira, tentan sintetizar parte das series que compoñen a lectura que fixemos do libro. Tras un texto de presentación de Ramón Villares que asevera o legado, non? E que fai nos Ana Turbao, encargáronse 4 textos, 4 ensaios a 4 profesionais para que nos axudasen a mirar a obra de Ana e o contexto no que Ana traballou, non? Que son moi poucos anos, 1975-1979, uns anos realmente de feitos, de moitos feitos e moi vizoso, pero, como apuntábase antes desde o público, realmente moi silenciados, algúns deles, ou non revisados, non? Entón, isto tamén queríamos que fora unha porta aberta a esa revisión, non? Neste caso, estamos a ver o primeiro dos textos, que é un texto escrito por Margarita Ledo Andión, que é a intimidade da imaxe, no que hai reflíctese claramente o seu achegamento á obra de Ana e a proposta comisarial que ela nos fai na intimidade da imaxe, que despois vamos a poder ver xuntos, se queredes, a continuación desta presentación no Colexio de Fonseca. Convidouse a Emilio Grandío Seoane, profesor de Historia na Facultade de Santiago, a que fixera unha revisión dese contexto, daqueles feitos que nos estamos a ver nesta publicación. Convidouse a Cristina Celic, que antes estivo xa a falarnos, para que contextualizase a obra de Ana dentro do Estado, non? E valorizar a proposta de Ana e o seu ollar en Galicia xunto a outros ollares. E, por último, a Rebeca Pardo, coa que Ana ten unha complicidade especial, para que revisase tamén o traballo de Ana con eso que xa podedes ver baixo ese prisma que podedes ver no título de O documentalismo humanista directo. Ben, este proceso, o proceso, pois foi complicado, como vos podeis imaginar, por esa cantidade que xa se nomeou moitas veces de 10.000, non? Que asusta moito. Eu disfrutei moito coñecendo este traballo, recoñecendo os traballos de Ana tamén publicados nas revistas e nos xornais cos que ela colaborou, que iso me deu unha perspectiva distinta, non? Porque esas imaxes que eu vía nos seus arquivos que estaban ailladas, que relacionaba cuns feitos concretos, publicaronse dunha maneira determinada, iban acompañados dunhas palabras determinadas. E iso a min axudoume de feito para este traballo do legado, recuperáronse todos os reportaxes que Ana fixo para Interviú e están digitalizados e van a estar a disposición dos investigadores e da xente que queira coñecer a súa obra. E neste proceso, o traballo de digitalización e de restauración de copias de autor, de Xavier, de Alejandro e capitaneados por Carlos Puga, é importante aquí, non? O traballo de edición e de gráfica de Numax tamén, e insisto no tema, porque é un traballo de equipa, e o traballo de impresión de agencia gráfica é perfecto. E iso é moi importante porque, ao final, todo se aúna e, bueno, eu estou moi contenta. Que queres que vos diga? Estou contenta, porque sufrí moito, pero estou moi contenta. O que fixemos foi revisar todo ese traballo de Ana e dicir, bueno, a ver, como organizamos isto? Se pode organizar de forma diacrónica, como xa aseveramos no título, non? 1975-79. Pero realmente eso, claro, non sei, sería un pouco, non?
E entón, eu atrevíme a facer estes cortes, algúns máis claros, non? E outros, pois máis fachendosos pola miña parte, que son 9 capítulos, nos que, por exemplo, no caso de movilizacións, que o primeiro, aquí o tedes, se recollen toda unha serie de feitos relacionados coa contestación. Despois continúa acontecementos, cidade, mar, mundo rural, rituais, retratos, pobo xitano e heterotopías, que sería o que pecharía o volume. Esas heterotopías, que eu utilicei este termo Foucaultiano, porque realmente son esas heterotopías do desvío, esos espazos como asilo ou como os manicomios, e que a min, como comentábamos na mesa anterior, me parece unha produción de unha intensidade brutal, e que Ana, agora, nesta viaxe que fai de novo a Galicia, vai entrar de novo nese espazo. Vai atoparse de novo con ese espazo. E a publicación editada en galego, que ten versión en español e en inglés, e aí recopilamos toda unha serie de material en relación coa trayectoria de Ana, non? Porque realmente o traballo de Ana, ata este momento, as publicacións que hai son publicacións que se achegan a unha serie concreta, non teñen este carácter compilatorio. Entón, eu o que pretendín foi facer unha primeira base para que poderamos coñecer, podemos aproximarnos e analizar o traballo de Ana. E esa é un pouco a vontade que eu vos presento hoxe. Moi ben. Moitas gracias. Sí. Ana, estás contenta con isto? Estoy feliz. Pues dilo, venga. Sí, como decía, que como una niña con zapatos nuevos, ¿no? Yo se lo agradezco muchísimo a Natalia, como agradezco a Margarita, que son comisarias, pero son una amiga de hace tropecientos años y ella más recientemente, pero ha habido una empatía a las dos que ha hecho de un trabajo realmente muy complicado, que yo no veía cómo. Entre nosotras pues establecimos nuestras maneras de hacer y algunas veces muy divertidas, el cambio de cromos que nos hizo el trabajo pues más duro, pero no sé, muy bien. Entonces os agradezco muchísimo porque, bueno, me siento muy comprendida. Yo soy una persona que, bueno, siempre me gusta estar mucho detrás de las cosas, observar y tal, y ellas han entendido que el protagonismo mío no es mi trabajo, son mis fotos y no soy yo, ¿no? Entonces ellas lo han entendido y el libro para mí, a ver, es el mejor regalo que se le puede hacer a un fotógrafo y más de mi edad, o sea que es recopilar un trabajo de hacía 40 años, recopilarlo que queda ya, en fin, queda en su sitio, ¿no? Un libro para un fotógrafo es la culminación de un trabajo y en este caso para mí es, bueno, tengo que agradecerlos a Copia, a Copias de Autor, a los 3 mosqueteros, que yo les llamo, al equipo de diseño de Numax, que francamente sois grandes, y bueno, y sobre todo porque habéis dado siempre la posibilidad de poder trabajar con los mejores, ¿no? Es decir, no ha habido ninguna postura, no, ha sido siempre ir a favor de este trabajo, cosa que os agradezco muchísimo. Entonces, ¿cómo no voy a dejar yo todo el material aquí para que lo disfrutéis? Gracias por todo, de verdad, bueno, gracias. Bueno, pois o libro xa está. Agora
primeiro tedes que velo, supoño que disfrutalo, espero, falar del, difundilo, que a xente coñeza de novo, reencontre de novo a Galicia que dibuixou, casi, que non fotografiou, que dibuixou a Naturbao, e isto creo que debe colaborar porque é un libro que, como se ve, ten moitas complicidades da autora, coas que escollen as fotos, con como se colocan as fotos, como se plasman nunha publicación, cos autores e autoras dos textos. Por tanto, é toda unha complicidade que non é, en fin, un compadreo, sino que ten outro valor moi importante que é a excelencia. É complicidade máis excelencia. Porque a complicidade pode desembocar no peor dos resultados. E aquí, felizmente, desembocou nun bon resultado. Nun resultado que é un libro que creo que podemos presentar en cualquier parte do mundo, espero. Se for o caso, non sei, non aspiro a tanto, pero eu levo vistos moitos libros de fotografías de moitas partes do mundo e este non estaría no último dos lugares desos libros, moitos centos deles que levo vistos e moitos deles incluso comprados. De modo que eu tamén estou satisfeito por este resultado. Personalmente e tamén institucionalmente, como presidente do Consello da Cultura, era unha obriga que debíamos cumplir, pero non acaba aquí. O sea, que esperamos continuar no futuro, non sei con que intensidade e quizá con máis perspectivas sectoriais ou de outro modo. E, sobre todo, claro, agora as fotos que empezan a ser coñecidas xa non son de Ana, pero non son de Ana. As fotos van mudar coa nosa mirada. Coa mirada dos que veñan detrás, cos que non conoceron aquela época e as poidan interpretar ou ver e transformar o seu significado. De modo que queda moito traballo por ver. Porque aquí, en parte, pode haber, bueno, moitos dos que están nas fotos viven. Pode haber incluso unha mirada nostálxica. Que é o que facía eu? Como estaba ali? Como era testemunha daquilo que estaba pasando? Nesta edade histórica na que estamos, que é a edade da testemunha. Todo o mundo ten que estar ali. Por iso fan tantos Facebook, fotos, WhatsApp. Todo o mundo dice, estou no tren, estou non sei que. Quer estar en algún sitio. E quer dicir que está. E entón, isto vai permitir verlo de forma un pouco máis impersonal e ao propio tempo máis cambiante. Porque as obras que son duradeiras non só nos ensinan, sino que nos obrigan a cambialas. E esta é unha obra, penso que, duradeira. Ana, non sei se é bon isto, non? Porque é un pouco de ver a gloria en vida. Está moi ben. Porque, claro, dices, non, isto o que máis feliz me fai ter unha publicación é poder vela. Eso é extraordinario. Porque a maior parte das veces sucede ao contrario. E despois de morta, ou despois desaparecida a persona, o autor, cando a veces a xente se acorda e dice, vamos a fazer isto. Por tanto, aquí se deron complicidades, se deu excelencia e se deu xusticia. Unha xusticia non divina, porque non chegamos a tanto, pero unha certa xusticia. E a suma de todo isto, pois, ten este resultado e estas ventaxas que é o que me decía, o que me refería Natalia cando falaba disto ao principio. De modo que o traballo do equipo, do que selecciona as fotos, da autora, de Margarita, do equipo técnico, de Numax, de Axencia Gráfica, non sei se me esquezo de algo, e copias de autor. Bueno, e o traballo do Consello, O Consello non está aquí posto polo Ayuntamiento, O Consello é esencial. Non sei por que teño que dicir. Xa foi dito. Xa foi dito. Bueno, pues eso. A suma de todo isto dá este resultado. E, por tanto, espero que non sexa o último e espero, sobre todo, que isto anime tamén a outros artistas a que poidan esperar que esta outra institucións faigan traballo deste estilo, sempre desa complicidade non de compadreo, e sempre procurando a excelencia e unha certa coherencia con a tradición, con a historia, con os valores que é o que aquí están.
De modo que moitos parabéns a vos, a Ana en primeiro lugar, a Natalia, a Margarita, en fin, a todos que citei, e moitas grazas por estar acompañarnos hoxe nesta presentación, e agora, según teño entendido, pode haber unha visita guiada por quen pode facelo, mellor que cualquera, a exposición que ainda está aberta no Colexio de Fonseca, aquí pertiño da Praza do Bandero. Non sei se me deixas 30 segundos, porque eu quería... Son moi generosos, pero son unha parte que me texto no libro. O que máis que para analizar a Natalia, a copia de autora, o diseño, e tamén o consello polo respecto a todos estes elementos que se conxugan para unha obra, porque creo que é fundamental que as institucións e na cultura das institucións entre e se instaure este respeto que tivo o Consello e a verdade e esta posta en valor non só de un material que merece eso e que ademais está, agora non me tomedes como propaganda, pero eses 30 segundos, ademais está no propio prezo deste libro, é un prezo moi asequível para unha obra así, non se podería facer se non é unha institución. É dicir que calquer libro destes vades e non o fai unha institución e vai o resto aí, non? E aquí está tamén a un precio moi asequível que, polo tanto, permitirá que circule e que se coñeza. Eu querería tamén que a xente que se está formando ou que lle gusta a foto se achegase despois no seu momento a base fotográfica e de datos ao redor deste traballo que vai estar aberta no Consello e que o propio Consello se decida a comenzar coa divulgación desta carta de presentación noutros espazos. É unha grandísima carta de presentación, tanto a exposición, e teño que dicirlo así, digamos, polo tipo de réplicas que tiveron todos os comentarios e desde diferentes ángulos e a publicación. Portanto, que é algo que realmente é unha época de unha sociedade querendo mudarse a si mesma, dunha sociedade na rúa, dunha sociedade entendéndose, que non é frecuente e que estou coido que a imaxe que temos que dar, como a deu Natalia na portada, non? Desa muller que nese momento hai unha actitude de desasosego, de desacougo, pero que fala cara adiante e que deixa atrás a todos aqueles cascos que, bueno, volven a estar moi presentes, pero que, bueno, pues vamos tamén aí retirando. Bueno, era simplemente para parabenizar e... Claro, os artistas tedes liberdade para facer estas cousas. Non vostedes por que someter a criterios administrativos. De modo que están benvidas estas palabras, eu agradezo persoalmente e institucionalmente, sobre todo persoalmente, non? Porque me parece que é un recoñecemento xusto non aos que diriximos o Consello, senón á institución, que é o máis importante. Porque se non nos reconocemos nos mesmos, tampouco temos ningún futuro. E o futuro pasa por ter lugares onde poder debatir, onde poder pensar e onde poder facer. Pero non facer contra algo, senón facer a favor de algo. E isto creo que é o que nos propoñemos desde há moitos anos, espero. De modo que, de novo, moitas gracias, Natalia. A vos. Bueno, queres acrescentar algo? Entón, deixamos a cousa aquí, con este bon sabor de boca, e felices festas por o que nos vamos a ver. Divulgad este libro, barato. É bonito. É bonito.